comezos de mes, unha familia de Trarigo, en Bande, perdía parte da súa casa por mor dun lume, como estades vendo. Comezaba a arder na parte máis antiga da vivenda, digamos, onde tiñan a cociña, o salón e a corte do cabalo xusto abaixo. Os tres membros da familia dormían porque era de madrugada, pero salváronse porque a parede fixo de cortalumes. Todo o demais quedou absolutamente estragado e agora o Concello de Bande abriu unha conta bancaria para recoller os donativos que están facendo os vecinos. Volcouse o Concello e tamén toda a veciñanza, xa que nestes días estiveron facéndolle de comer a Rosa Mari e a súa familia e tamén os axudaron a montar unha cociña provisional no garaxe. Agora, aos poucos, tentan recuperar a súa vida e, grazas aos donativos, están xa comezando a arranxar o seu fogar. Teño moito que lle agradecer a todo o mundo, que é un apoio. Bos días, Rosa. Bos días. Lembramos esa emoción coa que contaba outro día, esa solidariedade, e a solidariedade está a tornar noutro punto maior. Sí, a verdade é que sí. Aquí estamos con isto todo reformado, gracias aos amigos, aos veciños, á familia. O que está claro é que aquí o que ven é onde gardades o coche, onde gardades o tractor, pero provisionalmente é a vosa zona de día da casa. Sí. Ahora sí, antes non, antes era a parte que ardeu. E por riba, 2 frigoríficos. Sí. Pero este non funciona, que o tiña eu averiado, cambiei-no por o que mardeu. Entonces, fainos aquí de dispensa. Non é o mesmo, pero, bueno, sinto-me a gusto aquí tamén. Que hai aquí, que a xente que me rodea, e todo. Ainda me impresiona, é moito. E, bueno, é duro. Hasta a gatiña quere ir para a cociña, pero claro, xa non hai nada. A xente está colaborando moito, cada un pon o seu graniño de area e bueno, todo é benvido. O que vemos é unha recreación só, unha das múltiples posibilidades de como podería quedar a túa nova bella casa. Que che parece a cociña? Gústame. Sí? Sí. Algo que teña que ter a cociña sí ou sí para ti? Bueno, a cociña o que lle quero é moita claridade. O baño, tamén esa ventana aí, gústame moito. Dormitorio? Sí, gústame aí como queda, por si fai falta pasar unha silla de rodas ou algo, porque vamos pa vellos, bastante ben. Pois para isto só foi falta que siga habendo doazóns. Desde o minuto 1 a familia tuvo axuda, aí no garaxe montaronlle unha cociña totalmente equipada, pero bueno, a xente quería seguir axudando e agora pois a maneira é económica porque hai que reconstruir todo isto. Como poden colaborar? Pois nada, hai unha conta que abrimos dentro do Concello e bueno, pois está creo que por todas as redes, calquera aportación, por mínima que sean 5 euros, pero como somos moitos a aportar, pois todo suma.